Bos días. Estes días andamos todos un pouquiño cabreados coa contaminación no río Sar. É un río que ten moito que ver cos que nos criamos aquí en Compostela, pero tamén cos que se criaron en Ames, en Padrón, en Rois. Bueno, o río Sar nace en Bando, acaba desembocando no Ulla, en Iria Flavia, así que pasa por un montón de espazos emblemáticos, non? Nas brañas do Sar pasei a miña nenez xogando, paseando por ali, e cando chovía, o que si lembro é que todo quedaba completamente anegado, desde a canle, desde o camiño que hoxe chamamos as Brañas do Sar, esa ruta de sendeirismo, bueno, pois ata o vial de Clara Campoamor, o que vai por detrás da estación intermodal, todo eso quedaba anegado cando chovía, como chovía antes, que comezaba en setembro e paraba pois alá pola primavera case. Bueno, máis recentemente, nos últimos anos, levamos escoitando da contaminación no Sar pois cada vez máis. A medida que crecían as industrias, a medida que crecían as vilas, que certas granxas non tiñan escrúpulos en botar lixo no río, en xeral a medida que se ía deixando pasar a patata quente de remodelar e dar da silvouta de uns a outros, bueno, pois a medida que eso pasaba e que transcorrían os anos, bueno, pois as novas sobre contaminación no Sar eran cada vez máis habituais. Non só en Compostela, nos concellos que hai cara abaixo, cara a desembocadura, tamén pasaban estas cousas. Vamos a facer un pouquiño de memoria. Nos comenzamos con este titular de La Voz de Galicia, que é un titular, si vemos aquí abaixo, eu creo que por aquí estaba, era do ano 2005. A rede de saneamento verte augas residuais na canle do río Sar. Pero podemos seguir no ano 2009, unha tubería de alcantarillado leva 8 anos vertendo o río Sar en Padrón. 2009, 8 anos, é dicir, comezou a verter no ano 2001. A Xunta e o Concello de Santiago eliminan os vertidos do río Sar. Isto é unha nova do ano 2015. Seguimos adiante, informes taxantes sobre o mal estado do Sar polos vertidos se ignoraron durante anos, esta é unha nova do ano 2016. Veciños de Laraño denuncian continuos vertidos no río Sar. Esta é unha nova moito máis recente, do ano 2024, no mes de febreiro de 2024, Laraño, unha parroquia colindante co Concello de Ames, tamén denunciaban estes vertidos ao río Sar. Ao longo de todas estas décadas, os vertidos ao río Sar foron unha constante, e a medida que crecía a industria, a medida que crecían as vilas, pois evidentemente os vertidos seguían e ás veces eran incluso peores. Hai un feito de todos os xeitos que a mí me parece reseñable, polo menos que non se falou suficientemente del, e que eu creo que hai que telo aí, agora xa non ten arranxo, pero creo que é un feito que deberíamos de reflexionar sobre el e de como funcionan ás veces as cousas e das decisións que toman os políticos, non? No ano 2019, na campaña electoral, un momento único para facer declaracións, xurdía este titular, un titular da Vanguardia, pero aparecía en algún medio máis. Dicía: la depuradora devuelve la polémica a la campaña de Santiago con cruces de declaraciones entre Compostela Aberta, PSOE e PP. Cales eran estas declaracións? Bueno, pois Antonio Sánchez Bugallo, que fora alcalde, dicía que no 2011 paralizara o proxecto de A Silvouta con Agustín Hernández pola inminencia das eleccións. O dixo en unha rolda de prensa na que estaba eu, e o que lembrou é sencillamente que nun momento dado Bugallo chamou a Agustín Hernández e dixolle: vamos a deixar o tema de Silvouta da depuradora para despois das eleccións, porque é un tema moi controvertido, que ten as súas aristas, que non é doado, vamos a deixalo e nos metemos nas eleccións, que é o que nos importa. Ao final, a mensaxe subliminal era esa, non? Como este é un tema complicado, pode esperar un pouco máis e vamos a centrarnos nas eleccións, que é o que nos interesa. É demencial, porque o problema, como vemos, viña de moito tempo atrás.
e non ten sentido ningún dicir que porque haxa unhas eleccións o tema da depuradora vai quedar en riba da mesa. Se o podes arranxar, se tes unha posibilidade de arranxalo, se tes un xeito, unha remodelación, unha mellora, pois veñan as eleccións, veña o fin do mundo, terás que facelo. Isto é o que dicía no 2019. Recoñecía algo que pasara no 2011, lembremos, estamos no 2025, é dicir, no 2011 tívose unha oportunidade de comenzar, non digo arranxar, pero comenzar a arranxar o problema da depuradora de Silvouta no ano 2011 e decidiuse pasar para que pasaran as eleccións e despois xa se vería. O que pasou é que chegou Compostela Aberta e Compostela Aberta introduxo un xeito de, digamos, mellorar a depuradora de Silvouta que nunca se probara, un modelo de contrato distinto, con Aquaes, que, bueno, ao final resultou e é o que hoxe está en marcha. Pero que dicía Bugallo que o deixara pasar no 2011, que decía no ano 2021? Bueno, pois Bugallo no 2021 decía: destaca que la tecnología de la nueva depuradora la situará como la más avanzada de Galicia. É dicir, debamos a deixalo que son as eleccións, é mellor centrarnos no que nos temos que centrar, a dicir que a nova tecnoloxía a situará como a máis avanzada de Galicia. Eu creo que este é un exemplo de como non se poden facer as cousas. Bueno, así que temos unha cuestión que eu creo que é fundamental. Os políticos teñen que asumir as súas responsabilidades sempre, en todo momento, ao marxe de o tempo que sexa, se sexan eleccións ou non sexan eleccións. O río Sar é fundamental para toda a bisbarra, mentras que en outros países sitios como o río Sar, bueno, serven para o esparcemento, se procura que estén nun estado impecable para que a xente poda ir alí. A medida que avanza e convértese en navegable, pois sobre todo ao final, na desembocadura do Ulla, no mesmo Ulla, pódese aproveitar. Hai lugares pois donde en Francia, por exemplo, ou en Inglaterra, Gran Bretaña, donde un pode alugar un pequeno bote e estar un par de días pois con un bote alugado transcorrindo por tramos como o Ulla, en menor medida, o mellor cunhas pequenas barcas podería ser no Sar. Para todo eso hai que ter todo impecable. Estáse facendo moito, que dúbida cabe, non? Ao banquete de Conxo, o bosque de Conxo é un exemplo de o bo traballo que se está facendo, eliminando coníferas, eliminando especies invasoras, limpando a Cabanle. Temos toda a nova zona que hai chegando ao polígono Costa Bella, que tamén se está, digamos, arranxando. É dicir, se están facendo cousas, pero hai que facer máis. Agora toda esta polémica arredor de este vertido non é que me parece artificial, pareceme fundamental, hai que denuncialo, hai que arranxalo, pero é que por primeira vez en moitísimos anos, en 24 horas, sabíase de que era o vertido. Por primeira vez, alguén levantou a man en 24 horas e dixo: é daqui, é que estamos para implementar a nova depuradora, estamos traballando para poñela en marcha e temos que facer probas, e unha desas probas, bueno, pois levou a este vertido. É dicir, estáse montando unha realmente tremenda cando por primeira vez en moito tempo non hai que esperar días, semanas. Ás veces, moitos dos vertidos que sufriu o Sar non se chegou a saber de onde saíran. Entón, eu creo que todo hai que poñelo na súa xusta medida, que non se pode politizar todo e que efectivamente isto hai que arranxalo. A Aquaes ten que asumir a súa responsabilidade, o Concello de Santiago, bueno, pois como, digamos, vixiante do que se está facendo na depuradora, tamén ten que asumir a súa parte de responsabilidade. Pero dramatizar isto, é dicir, levalo a un punto no que parece que nunca houbera un vertido e agora de repente isto é o peor que pode pasar, é un pouco, desde o meu punto de vista, porque esta é unha sección de opinión, exaxerar.
hai que ter memoria, hai que saber todo o que pasou, e insisto, por primeira vez en moitísimos anos, alguén levantou a man e dixo, sí, foi aquí, me pasou por isto, e dou unha explicación. E pode volver a pasar? Bueno, pois están comprobas, efectivamente, hai que intentar que non volva a pasar, pero pode pasar. O importante de todo isto que se remate canto antes, que as probas rematen, e que a nova depuradora de Dar, polo menos a primeira fase que está xa moi avanzada, comece a funcionar. E a eso hai que sumarlle outra cousa, que os concellos que veñen detrás, os concellos de Brión, o concello de Ames, o concello de Arrois, o concello de Padrón, se preocupen de ter o mesmo, porque non vai a servir de nada si as augas que saen de Santiago saen o máis limpas posibles e non hai unha vixiancia nos concellos que veñen detrás, non servirá de absolutamente nada. Así que, nin tanto, nin tampouco.